que os lobos españoles, sean de centro, sean de dereita, ou sean os que se chaman de esquerda, andan nesta tempada por Galicia, porque hai eleccións. Entón, cando veñen o momento das eleccións, eles, nen de Madrid, e nen de Ourense tamén, se lembran de Sucurtuncho que queda ao leste do Estado, fan as maletas, enchen as maletas de promesas, e se dedican a percorrer toda a nosa terra, facendo queimadas ou comendo marisco. O campo, só demostraron, e o están demostrando, non les importa nada. O campo galego o venden para defender outros intereses totalmente opostos, como pode ser, por exemplo, cítricos, ou como pode ser os tomates. Moncho Valcarce foi un cura de Sésamo que para min foi unha das persoas que máis influíu en min porque tiña moita vitalidade, era un home moi revolucionario, foi o que moveu toda a loita que hubo nas encrobas. Moncho Valcárcel, en anos aqueles de 67 das mobilizacións agrarias, foi unha persona heroica, totalmente heroica. Foi o sufridor, foi o home que detuveron, torturaron, amenazaron de morte, etc. E o importante xa non era eso, era a resposta del. O que teñen que facer é unirse. É a forma de unirse e integrarse en un sindicato. Non en calquer sindicato, en un sindicato nacionalista, como é as comisións labregas. E isto por unha sinxeliña razón, porque as comisións labregas son os propios labregos, quenes dicen e quenes traballan no sindicato. Que non se fíen de outros sindicatillos que hai por aí, que son sindicatos amarelos ou sindicatos de dereitas, que en lugar de defender aos labregos, están defendendo unhos intereses da súa clase oliárquica, opresora, asoballadora, ou como se quera chamar. Para acabar con todo isto, con todas estas injusticias que estamos sufrindo e soportando desde fai moitísimo tempo, é necesario, e hai que recalcalo moitas veces, a unidade. Pero a unidade sabendo a facer. E sabendo a facer é dentro das comisións labregas. As comisións labregas, na súa historia, xa demostraron a defensa dos intereses labregos e a defensa do campo en Galicia. Foi detido xa en Betanzos, xa lle golpearan ali de unha maneira brutal, pero logo foi metido en Baldallo, e en Baldallo onde sufriu as maiores palizas que pode levar a unha persona en unha comisaría. De tal maneira que cando saliu da comisaría, cando foi a casa, chamou a porta, abriu a irmá non o reconocía. Su cara era un mapamundi cheo de moratones, de golpes. E os pelos que tiña estaban arrancados de cuaso. Tiña cantidad de calvas. Levaron ao médico e o médico lle dixo, esta salvouse, pero se outra como lle dan, o matan. E Moncho Valcárcel, ante todo isto, escribiu en un diario que fixo e decía: cando se pasan 72 horas, poucas fora, pero dentro séculos, nas checas da paz policial, de candado, morte e tortura, un principia a ser outro, porque faise home galego. Principia a ser un con todos, unha man cinguida moitas. A pesares dos medos, torturas e golpes, urénchese de ledicia. Un síntese cheo de ledicia, porque un principia a ser patriota galego e crente galego. É o que sei do campo, é o que estou vivindo todos os días. E vivo pero a miseria auténtica, material e cultural que están sufrindo os nosos labregos. E non só foi torturado, sino que incluso chamaron a súa casa amenazando de morte. Chamaron unha vez a irmá dicindo que o iba a matar e a segunda vez chamaron dicindo que o mataran. De tal maneira que todos os amigos nos chamou, nos pusimos a recorrer a parroquias onde el era cura, de Sésamo, Sueiro, avisamos a xente e, bueno, por fin o atopamos tranquilamente en unha parroquia que estaba axudando nos labregos a descargar unhas cosas dun trator, contamos a historia e reíase, decía que le daba importancia e al día siguiente incluso salió unha prensa no Diario Galego de que Moncho non mataran, non? Pero non era difícil, porque e o queríamos, porque cando estuvo en Baldallo e o torturaron,
O teniente coronel da Guardia Civil díxolle: a próxima vez que o vexa usted na manifestación, mando que lle peguen un tiro. E a cousa non era de broma. Había outro sacerdote moi amigo del, que en paz descanse, e moi amigo noso, que é Manuel Espiña, que nos contara que un Guardia Civil de Baldallo, amigo del, o chamaron un día e dixo: mira, vai haber unha manifestación en Baldallo que non vai a Moncho, porque temos orden do comandante do puesto que se vemos a Moncho tiralle. Entón Manuel Espiña avisou a Moncho, non lle dixo nada, porque se dice isto a Moncho, vai a manifestación, e lle dixo que lle facía falta, que era unha cosa moi importante, que tiña que ir con él e tal, conseguiu convencelo e leválo, e que non fora ese día a manifestación. E estaba tan seguro de que podía morrer e de que ele estaba disposto, non de que podía morrer, sino que estaba disposto a dar a vida por todo aquilo, que uns compañeiros nacionalistas de Sisón, cando foi das enclobas, enviaronlle unha carta cando detuveron, de solidaridade e de apoio, non? Entonces Monchos contestou: eu poño meu cativo grao para liberar a nosa nación colonizada. Si morro por ela ou son tirado na cuneta, o acepto, porque, como digo en castelao, non enterran calabres, enterran semente. Moncho estaba a todo, disposto a todo. Internacionalistas que somos. Por eso a bandeira da nosa patria leva estela de 5 puntas, que moitos que se chaman galegos non a queren aceptar. Saudamos con un abrazo revolucionario a todas as nacións e povos do Estado español asoballados, oprimidos por el imperialismo. E non solo. Non, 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 a colonización! Non, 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 a colonización! Moncho foi un símbolo, non, naquela época. Foi un símbolo dos labregos, ali estaba en primeira fila con todos eles en todas as loitas, e foi un símbolo do nacionalismo. Moncho foi un símbolo de Galicia, un símbolo nacionalista, como pode ser Alexandre Bóveda ou como pode ser Moncho Reboiras. Moncho está bastante esquecido e a mí eso, pois, dame pena. Hasta sempre para casi por besar.